creer. Pero ao final resolverase todo. Os personaxes aparecerán diante de vós como son na realidade, coas súas virtudes e os seus defectos. Uns pobres homes se cadra un simples monicreques do destino. Que non sabe? E agora vou presentar os heróis desta historia. Primeiramente, o rei. Eu son o rei Segismundo, o máis valente do mundo. Só con aparecer o meu inimigo bota a correr. Casi tiver adiante un león ou un elefante. Que non anda vendo tellado. Eu son o doutor Dosado, o número 1. Eu son genial, son un cerebro. Non faredes caso, todo é un enredo. Mirade o varón inglés. O non solo princesa, non sabe decir cosa. Debe que barba tan honesta, parece o rabo dunha besta. E que é isto da citré? Máis cabrón, parece Marqués. Oh, Dios! Unha risa moi astuta. O rei máis valente do mundo, a reina que quere rir e chora, a fermosa princesa, o doutor vanidoso, a bruxa sisebuta, o varón inglés que só sabe decir yes, o soldado Antón. E ademais o bufón, son eu. Agora prestade moita atención, porque o conto vai comezar. Majestade, vais matar o doutor. De seguida, Majestade.
Informaron que ven. Pusimos dos de Santa Raíz. Santander. Imos ver o curso, señora. 4.200 pulsacións. Normal. Como que normal? Esa é unha mensalidade. A miras as pulsacións, ahora, que ven sendo 70 por minuto. Iso xa é outra cousa. Imos ver agora. Diga, basta xa. Vostede é doutor ou mestre de escola. Moi ben, xa pode fechar a boca. Ten algo na bolsa, doutor? Só a campainha, que te la ves? Come como un maní. Boa final, que te tomaste? É raro, doutor. Quere rir e chora. Pode sentir doutor do humor. O que me temía, llanto e risonho. É un verdadeiro andar. E iso é grave, doutor? Grave, mas se di grave non. Pero é enfermidade, non é unha confusión. Contagiosa. Você digo que eu son. Xa me vexe soltando o moco. É preciso ir a enfermo. Extenderéis a receta. E aquí non. Le daremos a enfermo a súa habitación e ali extenderá usted o que queira. Vaya con confianza que eu o seguirei. O levantón. Majestade, acompaña a reina e o doutor a habitación real e que ninguén saia sin antes de con meu consentimento. Se non se vai así, cortarei a cabeza. Así o farei, sabe? Soldado Antón para aquí, soldado Antón para acolá, e como se non será un soldado, parece un dechacho para todo. En la aldea, ¿no? Buscamos a sol. E vos morramos en la mujer. ¿En qué estás acallando ahora? ¿Qué cosa será? Pasan fechas moi raras. Nena, sabedes que o que pasa? Ben, o deixo de chamarme se segunda ou teño que averiguar. Está vigilando a chamucina e o meu olfato non me pode trabucar. A você, o nariz. Que raro, parecemos escoitar unha voz. Vosotros non vistedes nada. Decidite que non. Pois non o entendo. A quen sabe? Pois sentí que vos obedecen un golpe na testa. Non vistedes nada, neno. Non, pois é extraño. Teníades alguén que ides avisar. Brulla por ese extremo a ver se vexo alguén. Ai, neno. Pero de verdade que non vistedes a ninguén. Pois, ou estou soñando ou estou montando de sola. Vou mirar pola outra banda. Ai, non sabe. Que o que me pasa? Neno, decide a verdade. Quen foi? Montándome sola. Vou deitarme un ratiño, a ver se me pasa o mareo. Isto está sen mellor do que eu coidaba. Ni vendería a princesa de llevar un inglés. O rei quere casala con él porque ten casa. Pero él non aborrece. Es que entíase. Las fillas por ayudaros a buscar a Bruxer. Son os máis simpáticos e moi bons. Pois é que estamos apañados por enfermedade da miña nora. Só nos faltaba iso. Por lo menos non pode contagiosa. E a mí.
historia dunha meniña cedeña, carapuchiña vermella. O conto dá un pouco de medo, pero ao final é moi ledo. Aquí está, vai comezar. Ai, que día teño, canto traballo. Barrer, lavar, planchar, e ainda teño que muxir a vaca, darlle millas galiñas, a erva os coellos, as verzas os porcos e a merenda boa que está maliña. Carapuchiña, carapuchiña! Nada, filla, que hoxe teño moito traballo e non podo levarlle a merenda boa. Tes que ir piso iña. Sí, mamá. E tes que pasar o bosque. Sí, mamá. E escoita ben o que se digo, carapuchiña. Non fales con desconocidos. Sí, mamá. E moito menos se un lobo desconocido. Sí, mamá. Ala, como cesto e vai casiña. E vai a carapuchiña soa para levarse a merenda boa. Mais escuro e misterioso. Pero, que hacen aí? Alá, alá, ese non eres, Picona. Alá, alá, alá. Hola, amiga Carmen. Hola, señor Guardabosques. Como estades hoxe? Tedes moitos pasarillos? Sí, eu teño unha parella de pernas. Ben feito, señor de Pardai. Eu teño unha coruxa. E un paporroibo. Eu non teño pasarillos, pero teño un espío. E eu que teño é medo. Como? Que tes medo? De que? Como? Que hai un leñador? Sí, e corta árboles. Oh, non o podo permitir. Eu son un pouco guardabosques. E o meu traballo é cuidar da natureza. As árboles son unha especie protegida. Cando vexe un leñador, ponelle unha multa. Gracias, señor Guardabosques. Vou dar unha voltiña. Adeus, amigas árboles. Adeus, Guardabosques. Que árboles máis boas! E aquí pode sair un bo armario ou papel para facer un xornal. Vou cortalo. Ai, ai, ai. Quen te se va? Ai, ai, ai. Socorro. Auxilio. Alto aí. Alto aí, con que vostede o leñador, Moito por molestar as árboles. Sí, as árboles deste bosque son especie protegida. Os animais tamén. Son 20 pesiñas de multa. Pois sí que son caras especies protegidas. Ala, marchando, que non o vexa máis polo meu bosque. Está ben, volve. Ai, ai, ai. Dói esa parilla? Vouche buscar unha tiriña. Pero, que conto é este? Non era o de Carrapuchiña? Sí, e xa tiña que estar aquí no bosque. Eu digo eu. Canto falta para a cuchilla hoxe? Coa fame que teño. Ai, te lobo malandrín. Você non sabe leitugas? Sí, leitugas. Leitugas. Corridas que están as carrapuchiñas. Oh, ai, ai, non me deixa. Hola, árboles. Hola, carapuchiña. Esta é a miña. Hola, carrapuchiña.
Vaya, o lobo, nunca toque un príncipe azul, sempre lobo pesado. Dime, Carrapuchiña, onde vas con esa festiña? Sempre pasa a mesma pregunta. Voulle levar a merenda a miña avó esta mañana, e a miña mamá díxeme que non falase con descoñecidos. Pero eu son un lobo coñecidísimo, eu son un lobo de todos os contos. Xogas conmigo? A que? As carreiras, dende aquí ata a casa da tua avó. Vale, e que está a saída? Estas árboles, por exemplo. Contades 3, vale? Vale. Posición. Preparados. 1, 2, 3. Lobo tramposo, saíches antes de tempo. Non xogo máis contigo. Xa dicía a miña nai que non falase con lobos descoñecidos. Oh, que flores máis bonitas. Vou facer un ramiño para a miña avoa. Alto aí, niño. Encarnicando flores, As flores que temos son especies protegidas. Van a pegar unha multa de 20 euros. Unha multa? Unha multa, Carrapuchiña? Por coller unha flor. Que conto de Carrapuchiña máis raro. Carrapuchiña, a porta está aberta. Oh, é así como se saúda agora? Que xuventude! Ai, filliña, non sei o que dir. Vou poñer os lentes, que eu sen lentes non escoito nada. Que as nenas están moito máis tranquilas que as avós. Pasa, Carrapuchiña, a porta está aberta. Hola, boiña, traíos a merenda. Que boiña, miña neta? Pero, a boiña, tes unha pita moi rara. Que olles máis grandes tes? Son para escoitarte mellor. Oye, espera explicar. Claro, a boiña, que orellas máis grandes tes? Son para verte mellor. Orellas para ver. Sí que está tola. A boiña, que máis grandes tes? Esa si que é para comerme de nós. Auxilio, o lobo tiene que comer. Quen pediu auxilio? Lobo noxento, vouche arrincar os dentes para que non poidas comer máis Carrapuchiña. Pero que está pasando aquí? O lobo quéreme comer. O leñador quéreme arrincar os dentes. E vostede, non ten nada que dicir? Eu son o leñador que salva a Carrapuchiña deste lobo. E vostede non sabe que os lobos deste bosque son especie protegida? Se remata co lobo, remata co conto. Basta. Mamariña, outra multa. E vostede, tampouco sabe que a Carrapuchiña son especie protegida? Multa. Pero eu son o lobo e teño que comer. Nada. Se tes fame, a comer leitugas. Pero, señor guardabosque,
Se o lobo non me pode comer e se o leñador non me pode salvar, como remata este conto? Podemos ir a tomar un chocolate con churros e todos están contentos. Está vostede seguro de que o chocolate con churros non é especie protegida? Non, perda cuidado. Tan raro está rematado. E viviron felices e comeron chocolate con churros. para rolar o meu neno. Se aproxima ocasionalmente unha poesía que imita sin signo de preocupacións sociales e silenciadas. Algunha desas estrofas viu. Veño meu fillo dun país sin cielo, e homes que cada moitos soñadores, criaturas que van encarecida e peito aberto, homes de van que expulsan o horizonte, labregos investidos pola melancolía. Cifra que ha tenado os sabores enteros, e nai pedido aos fillos 4 veces, camaradas perdidos no brazo de Rebeca.
Todo isto que encontras na calor do meu peito, o rumor do planeta, da chuvia, da morriña, é a voz da miña patria que te ampara. E ti, nada no centro. Aquí miña semente entre terra allea, tan inocente e xa crucificado. De mí non terás nunca, danza máis segura que este veas de logo, no camiño da vida, esta terra roxana que te ofrece, que é unha ferida que hai que ir abrindo sempre. Noutro poema deste tempo, no que invoca o angustia dos vellos poetas da Triade do Rexurtimento, xoga por intersexualidade de algúns dos máis famosos versos dos tres autores, e fálanos da súa angustia existencial, que o conduce a necesidade de volver a Galicia. Campanas de Bascabales, na miña naia rola miel, Rosalía, non as fíes, na miña voz que coitelo. Campanas de Bascabales, chegaron rompendo o vento, e cantan de pinga en pinga no meu corazón sedento. Rosalía, non me deixes, tan longe que teño medo. E ti, campana de Anteos, campana con voz de ferro, Bergantiñán, non me esquezas, dame unha man compañeiro, que ando polo mundo a tomos e quero volver aos feiros, e quero cantar o maio todo de flores cubertas. É unha homenaxe de Manuel María ao poeta Xosé Antón Aguilera de Salamanco. Xosé Antón Aguilera de Salamanco, fervenzo de paixón alforecida, a beleza deixouse unha ferida, un canto de gaivotas e lavancos. A súa palabra fonda, estremecida, pelexando con todos os atrancos, fixo cumes de coxos e barrancos e abriuse transcendida cara a vida. Ende xamais perdices o teu norte, tomaste sin certeza mala sorte, encendices a luz na noite escura. E fixas un amor tan grande e forte, e a tua canción maravillosa e pura rematou por vencer á propia morte. Como os dicen antes, continuamos con entrega de premios do certame literario correspondendo en primeiro lugar, primeiro curso de ESO. Solamente hai unhos premios no apartado literario, pero en lugar de dous hai tres. Primeiro premio para Edgar Boas Blanco.